Bos días, señoras e señores espectadores da Televisión de Galicia. Saudámolos desde o Salón de Plenos do Parlamento Galego, onde está xa todo disposto para o comezo do que poderíamos denominar segundo acto da sesión de investidura de Manuel Fraga como presidente da Xunta. Despois de que o luns Manuel Fraga, como candidato á reelección á presidencia da Xunta, lle expuxese á Cámara o seu programa de goberno nun discurso que durou 2 horas e 10 minutos, hoxe tócalle o turno aos grupos parlamentarios que deberán contestarlle o candidato á presidencia da Xunta. A orde de intervención vai ser de menor a maior representación na Cámara, é dicir, Xosé Manuel Beiras, Antolín Sánchez Presedo e, finalmente, Víctor Manuel Vázquez Portomeñe como voceiros dos seus grupos parlamentarios por espacio de media hora cada un, tempo que vai ser flexible por acordo da presidencia do Parlamento de Victorino Núñez cos voceiros dos tres grupos parlamentarios da Cámara. O candidato a presidente da Xunta poderá optar por contestarlles aos tres voceiros en conxunto ou a cada un deles por separado. Os voceiros intervintes, despois de que fale Manuel Fraga, poderán replicar por espacio de 10 minutos cada un deles e, finalmente, o candidato a presidente pechará o debate antes de dar paso á votación. Para ser elixido presidente da Xunta na primeira votación, o candidato deberá obter a maioría dos votos, circunstancia que neste caso está garantizada pola maioría absoluta que ten na Cámara o Partido Popular. Esta elección supón tamén a aprobación do programa de goberno exposto á Cámara por Manuel Fraga. Se finalmente o candidato a presidente opta por responderlles en conxunto a todos os portavoces, o normal é que estes interveñan antes da suspensión para xantar e pola tarde continúa a sesión coa réplica de Manuel Fraga por voceiros dos tres grupos parlamentarios que compoñan a Cámara nesta cuarta legislatura. Está todo xa disposto, vai facer uso da palabra o presidente da Cámara, Victorino Núñez, para dar despois o orden de intervención e o orden do día desta sesión de investidura. Teñan a bondade de ocupar seus escanos. Prosigue a sesión nos termos establecidos no regulamento da Cámara, que non sufriu variación este respecto. Para contestar ao discurso do candidato, ten a palabra, en primeiro lugar, o portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Efectivamente, tal como lles anunciaramos, vai facer uso da palabra, en primeiro lugar, Xosé Manuel Beiras, como portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por espacio ao redor dos 30 minutos. Señor presidente, señorías, unha estadea anda a bourar a Europa, son descoñecido, unha fantasma percorre Europa. Mas non é aquela a que se refería que en todos vostedes ben saben en 1848, senón máis ben a súa antítese, o seu contrario, meu hermano. É a estadea da crise, do paro levado ao paroxismo, da nova maré fascista, dos horrores gollescos da guerra, outra volta nos Balcáns, da xenofobia racista, do Ministerio da Verdade orwellian no control universal da información, da matanza dos inocentes en Palestina 2000 anos despois das escrituras, do xenocidio en Somalia ou nas selvas amazónicas, da irracionalidade elevada a paradigma demencial da actividade económica, da democracia travestida en coartada para Boris Yeltsin Pinochet, da concepción policial da orden cidadán,
que mata en defensa propia inofensivas mulleres peixeiras desarmadas, tal vez en efemérides da Ponte Ferrolán das Pías ou das rúas de Gasteiz de hai 20 anos, da parodia brechtián de xustiza que absolve a narcotraficantes, disque por falla de probas abondo, mentras se encarcera a mozos insumisos por demostraren máis firmeza e valor que o que diz que se lle supón no exército aos militares que gabexan nos cuartéis. Neste panorama vexío de involución social, ideolóxica e política en Europa e arredores, en metrópolis e arrabaldos, sitúase a conxuntura política actual do noso país. Queiramos ou non, esa é a paisaxe escénica na que se desenvolve o debate político que hoxe nos ocupa para a investidura dun candidato á presidencia do Goberno Autónomo de Galicia. Poderíamos pechar os ollos, correr os cortinóns, tornar as contras, abater as persianas e choérmonos neste pazo para discutirmos entre nós en ollar afora. Sería inútil, mellor dito, sería suicida. Dícenos a cotío que xa non hai fronteiras en Europa, que a internacionalización do entramado económico volve ilusoria a calquera pretensión de pormos portelos ao noso mercado interno, no Padornelo ou Pedrafita. Que os multimedia universalizan información en cada instante. Mesmo que o zapatazo do Beiras foi noticia até na República Dominicana e mereceu foto no Frankfurter Allgemeine. Xen como así que son as cousas, resultaría suicida debatermos unha alternativa de goberno en Galiza facéndonos xordos e cegos ao balbordo de bruídos e de imaxes que nos chega dende un entorno que xa deixou de ser lonxán, ou fabricándomonos para uso doméstico unha representación arcádica da situación do concreto universo no que estamos mergullados como pobo. Ou somos un pobo á marxe dun mundo en crise e daquela exerzamos a nosa plena independencia, ou somos interdependentes e daquela cómprenos fitar con coraxe a fase soturna do leviatán que bracexa ameazadoramente arredores ao ordenado. Somos galegos de nación, como xa dicían con todo rigor semántico os ilustrados de hai 2 séculos, mais unha nación desprovista de aparello de Estado propio nunha conxuntura histórica na que o modelo de Estado vixente en Europa dende hai máis de 100 anos estrapexa nunha crise que ben pode ser agónica. Os síntomas están ben á vista, con morfoloxía só diversa na apariencia, tanto que sexa en Italia coas secuelas políticas e electorais do reventón da corrupción xeralizada no regime de partidos e no aparello do Estado, como en Centro Europa, cun cálculo mal feito dos custes da reunificación alemá e o andacio nazi da xenofobia racista reactivado, como nos Balcáns, co martirio provocado dunha Yugoslavia subastada en lonxa a baixa para o reparto do quiñón de espacio vital alleo, como así mesmo no que fora a Unión Soviética. Sí, tamén a Unión Soviética. Non vayan pensar, señorías, que o que ali ocorre non ten nada que ver connosco, porque aquí nunca houbo soviets, nen nomenclatura, nen zares vermellos. Muden ya a cor a tona deses fenómenos, viren ao azul escuro das camisas vellas e de certos cartéis publicitarios nas pasadas eleccións desta Cámara, e logo fagan memoria das nosas propias vivencias. E xa me dirán ao cabo se podemos ollarnos ou non neses espellos cóncavos de tan longe, tan perto, no espazo e no tempo a propia vez. Contemplemos a Europa da comunidade gobernada dende Bruxelas e reparemos en que ese goberno que tanto manda en nós nunca foi sometido en ningún Parlamento Europeo a ningún debate de investidura como que hoxe facemos aquí os elegidos polos cidadáns galegos para falarmos e decidirmos no seu nome. Parécelles irrelevante? Pois mellor preguntaría, parécelles pouco grave que o goberno europeo que decide onde e cando os galegos podemos pescar ou non, canto leite podemos producir, se poden ou non construir buques aos nosos estaleiros, fabricarmos ou non aceiro, termos traballo ou irmos ao paro. Parécelles pouco grave que ese goberno europeo poda facer tudo iso sin que os cidadáns galegos que decidiron co seu voto quen e como os vai gobernar dende Compostela puidesen decidir do mesmo xeito quen e como os está a gobernar xa dende Bruxelas. Ben mirado, cabería preguntarse que validez teñen logo a Constitución Española e o Estatuto de Galicia.
segundo eses textos constitucionais, este Parlamento ten competencias exclusivas en agricultura e gandeiría, por exemplo. Por que non aprobamos logo, mañán mesmo, unha lei que suprima de vez as cuotas do leite que arruinan aos labregos deste país, que son cidadáns galegos libres e non súbditos de déspotas ilustrados europeos? Aplíquenlles o mesmo conto aos mariñeiros e armadores para a pesca galega de altura, aos obreiros e empresarios, cando estes son galegos, polo menos, de sectores tan distintos como a construción naval, a conserva ou o comercio. Que lles van dicir vostedes? Que o goberno de Bruselas nos proíbe en cada caso facermos uso das competencias mesmo exclusivas deste Parlamento para legislar a prol dos respectivos sectores cidadáns deste país noso? Dixen noso, pregunto agora, noso ou dos 12 sabios de Bruselas? Vayan contárllelo hoxe mesmo os obreiros estaleiros vigueses que queren levar iniciativas das Cortes Españolas. Vayan contárllelo hoxe mesmo os obreiros das ferroaleacións de carburos de C. Ben sei, a cuestión ten máis matices e reviravoltas. Mais os cidadáns elíxennos para que defendamos os seus intereses, non para que debullemos os matices emotivos que poidan explicar que dende Bruselas un goberno non electo por eses cidadáns poda entrar a saco neses intereses vitais, mentras nós, que sí que fomos elexidos por eles para defendelos, explicámosles moi finamente que non podemos usar frente a iso as competencias legislativas que a Constitución e o Estatuto atribúen en exclusiva a este Parlamento. Vayan vostedes. Nós, non. O Bloque non. Temos máis conciencia das nosas obrigas cos cidadáns galegos. E logo por riba, a resposta que lles darán será sinxelamente esta pregunta. Daquela, que pintan a Constitución, o Estatuto, e máis todos vostedes, señoras e señores deputados? Está logo ou non está en crise o actual modelo de Estado? Hai ou non colisión entre as institucións políticas que se superpoñen enguedelladas sobre os cidadáns que nos elixiron para representarlos, defendelos e gobernalos? Atínxennos ou non esa colisión e esa crise aos membros desta Cámara no desempeño da nosa misión de legislar e gobernar para o povo galego no seu nome? Imos investir a un presidente do gobernos galegos por si mesmos e para eles mesmos, como ordea a democracia, ou unha marioneta de poderes que nos constreñen sin estar en sitos nesta Cámara de representantes electos para o povo galego para o seu autogoberno? Acláresenos, señor Fraga, que vostede non só prometeu, senón que xurou, supoño que por Deus, a Constitución e o Estatuto de Galicia. Repare no BNG. O BNG nunca se prestou a facer concesións en detrimento da soberanía popular da nación galega, nin dos intereses materiais e culturais da súa cidadanía. Aunque ás veces tivese que facer uso da elasticidade dos circios bimbios ou dos rexios freixos da nosa paisaxe cando zoa o trebón na invernía, nunca atorou que demoucasen a súa ramallada do seu itinerário, nin se deixou deserraizar da terra na que agromou e medrou para fertilizala e defendela. Tivo ollar largacío, ollo largacío como faro de Corrubedo no poema de Fermín Bouza, para dexergar con anticipación e a longa distancia tantos perigos e ameazas para este país se aviciñaban no horizonte peninsular ou europeo, a quen ou alén Pedrafita, canto para descubrir os roteiros polos que este povo podería millor facer a súa andaina cara a liberdade e o benestar. O BNG non temeu ollar a cara do monstro cando o monstro fixo aparición. Non refugou ficar só no combate por este povo cando foi preciso defender posicións que os demais daban por perdidas. Non perdeu a lucidez cando exercela conlevaba a aturar sermos alcumados de tolos, como Rosalía no 19 nas ruas de Santiago tamén. Non cesou de avisar, explicar e persuadir cando a incredulidade cundía nun cidadán sometidos á cerimonia da confusión. Non cansou de traballar coas mans e co intelecto para forxar alternativas que chegasen a ser trebellos úteis para o autogoberno dos galegos cando os galegos, desenganados ao fin dos vendedores de avalorios e dos faux-monnayeurs, os falsificadores de moeda de André Gide, percurasen embarcacións e instrumentos de navegación valedeiros. Ese heroísmo moral, cívico e político tivo os seus custes. Hai 4 anos, por estas mesmas datas, ainda éramos un só deputado neste mesmo salón de actos, de plenos, en vísporas de celebrarse
as eleccións nas que obteríamos grupo parlamentario xustiño, de 5 deputados. Hoxe somos 13, un número, por certo, temível para as súas supersticións. Porque 13 foron os que hai 2000 anos encetaron a construción sobre dunha soa pedra dun enorme edificio universal contra o que até agora dixe que non prevaleceron nin as mesmas portas do inferno. Hai un mes, 270.000 cidadáns galegos, virtualmente un de cada 5 electores, afirmaron co seu voto que o BNG tivera razón en defender contra vento e maré posicións alcuñadas por uns de utópicas, por outros de inútilmente resistentes, cando non de catastrofistas. Por certo, señor Fraga, a cita que fixo de Rubén Darío refírese metafóricamente a Deus. Ollo co que di, non vai a provocar a ira do Santo Oficio. Eses cidadáns afirmaron tamén co seu voto que o BNG acertara nos diagnósticos que ninguén ousaba suscriber, verbo do que acontecía e ia acontecerlle a este noso país. Que o BNG sí que puña a Galiza e os galegos e galegas por diante, por riba de calquer outro compromiso vital e político. Que o BNG sí que dicía as verdades que está mal visto dicer en lugares como este. Que o BNG tiña razón en indignarse e petar no escano co que fose cando as ideas e os argumentos baten contra muros de incomprensión mentecata ou de silencio hipócrita. Que o BNG, en fin, e sobre de todo, sí que tiña alternativas para o goberno do pobo galego, polo pobo galego mesmo, e non por poderes patriarcais de mentalidade valorenta e enferruxada pola humidade dos vellos muros ideolóxicos nos que se encerra. E reparen ben, señoría, reparen ben, señor Fraga, en que ese milagre electoral aconteceu sin que o Bloque dispuxese nin de longe do arsenal de medios materiais, financeiros e logísticos dos que dispuxeron vostedes e algúns outros. Na súa propia linguaxe, permítanme a bulra, o BNG sí que é competitivo. E máis, ese resultado produciuse a pesares da férrea mordaza que o seu pequeno Goebbels puxo aos medios de comunicación públicos e autonómicos durante os 4 anos do seu mandato. E, por tanto, señor Cuña, falle moitas gracias. Por tanto, a pesar do exilio, que o BNG foi condeado por vostede neses medios. Ninguna das nosas propostas de lei programáticas a prol da gandeiría, ou do aforro galego, ou do sector forestal, ou do ensino, ou da artesanía, ninguna dispuxo de 5 minutos tan sequer na súa radio, nin na súa televisión, para ser explicada por nós aos cidadáns. Imagínense cales serían os resultados electorais se vostede, señor Fraga, tivese respeitado as regras de ecuanimidade democrática no uso plural dos medios de comunicación para a información política dos cidadáns galegos. Di vostede que o seu proxecto é para todos os galegos, mas para empezar leva 4 anos a negarlles o dereito á información aos milleiros de galegos que xa daquela votaran bloque. Afortunadamente, a censura foi moi eficaz, multiplicou case por 3 o número de cidadáns que confían no noso proxecto, non no seu. Mais, sobre de todo, digo, o BNG levou os electores e trae agora a esta Cámara unha auténtica alternativa ética e política para o desenrolo material e cultural da ciudadanía galega. Unha alternativa que se plasma nun conxunto vertebrado e congruente de criterios, de compromisos explícitos e viáveis de acción de goberno, onde cada un dile responde ás necesidades prioritarias e aos intereses vitais de cada grupo social e cada sector económico, integrantes todos da polimorfa ricaza realidade que é Galiza. Mesmamente aquilo que nen tan siquera se albisca nem norde a nodina perorata de case 2 horas e media co que vostede puxo a proba a nosa capacidade de asombro. Pero si dixen asombro, porque resulta asombroso que se poda falar máis de 2 horas sen dicer nin res. Veño de referirme a unha alternativa ética política a do Bloque. Falemos de ética primeiro. A ciudadanía que apoia o BNG afirma 3 postulados, 3 peares indispensáveis para unha acción política parlamentaria de goberno que remedia a nosa patoloxía social. Son estes a democracia, ou seja, os dereitos e liberdades individuais e colectivas, a dignidade e o benestar.
De aí que os tres compromisos éticos fundamentais que asume o BNG cos cidadáns como nordes da acción política sexen, primeiro, restaurarmos a democracia, segundo, exercermos a dignidade, terceiro, conquistarmos o benestar. Se fala o primeiro de restaurar a democracia, e non só de respetármola ou practicármola, é porque a democracia está a padecer un grave deterioro, que mesmo resulta alarmante no concreto ámbito da Comunidade Autónoma Galega no período da pasada legislatura. E non só a democracia representativa nas institucións políticas como este propio Parlamento, senón tamén a democracia participativa no tecido dos movimentos sociais e no mundo asociativo cidadán. O comportamento do seu goberno, señor Fraga, con este Parlamento na pasada legislatura, constitúe todo un recital de subversión da orde democrática no tocante ao status e as relacións dos poderes executivo e legislativo. E non me refiro xa á miña peripecia persoal, que acaba de merecer do Tribunal Constitucional a admisión a trámite do meu recurso de amparo. Refírome a cousas moito máis graves e atentatorias á institución no seu conxunto. A conversión desta Cámara nun simples elemento ornamental ou nun trámite tedioso polo que lle resulta a vostede inevitável pasar. Vostede gobernou ou tentou gobernar sen o Parlamento. Non acudiu a unha súa comparecencia. Non aplicou leis vixentes que non lle conviñan, como a de comercio interior, a de montes viciñais, a losuga, o sistema universitario, por caso. Ou modificou unas caprichosamente coa súa maioría para convirtilas en instrumentos manexáveis ao seu antoxo, no canto de seren marcos xurídicos tracexadores de lindes obxectivos precisos á súa marxe de discrecionalidade, ou sexa, impedimentos á súa arbitrariedade. Nós, que criticamos abertamente o feito de que este Parlamento non sexa constitucionalmente soberán, curiosamente, nós defendémolo no marco autonómico como a institución política sobranceira, pois que é Cámara Legislativa e Cámara de Representantes eleitos polos cidadáns galegos. En troques vostede, que pasa por ser un dos pais da Constitución española, inutiliza sistemáticamente, coa súa maioría absoluta, o exercicio das competencias legislativas, mesmo as exclusivas, que o Estatuto atribúe a esta Cámara, dende a conversión das comarcas en institucións básicas da administración territorial galega, non comarcas piloto. A creación de empresas públicas ou mixtas en uso do principio de subsidiariedade que vostede tanto invoca en abstracto, cando falo de Europa, ou a legislación promotora ordeadora de políticas económicas sectoriais de exclusiva competencia nosa dos galegos, evitais para o noso país a agricultura, gandeiría, forestal, industria, comercio interior, finanzas, quere que siga? Nen sequer en urbanismo, en patrimonio artístico, en cascos históricos e monumentais, xa non digo en ordeación do espacio rural, en medio ambiente, nin no idioma. A normativa oficial foi establecida coa previsión legal de revisión a partir dos 5 anos de vixencia. Van 10. A que espera? Con que autoridade moral, dende que postulados éticos ousa vostede falar de competencias, se nos eidos nos que as ten fai deixación delas ou actúa a marxe do poder legislativo que é este Parlamento? E non parece ter intención de rectificar no sucesivo. No seu discurso non houbo unha soa palabra a este respecto. Ainda pior, tivo o descaro de dar por feitos e asumidos por esta Cámara acordos programáticos adotados polo Consello da Xunta cando estaban en función, como ese esperpéntico e fraudulento plan de emprego juvenil. Por certo, con que dotacións presupuestarias? Outro síntoma. Cando o Tribunal Constitucional admitiu a trámite o meu discurso, vostede declarou que iso carecía de relevancia, sí. Porque ademais xa estábamos noutro goberno, sí, tamén. Un pensamento profundamente constitucional, sin dúbida. Mas non sal mellor parada a democracia participativa. Os sindicatos para vostede non existen. E así está morto o Consello Galego de Relacións Laborais, por exemplo, criado por lei deste Parlamento, supoño que para algo. Agora, se cadra pasará a traballo a industria, co que xa andará moi perto vostede de reinstauración do sindicato vertical. E os servicios sociais e a sanidade, naturalmente, en sustitución da psiquiatría, se cadra. Por que non nos suprime e reinventa aquilo do auxilio social e la gota de leche, lémbrase? Por outra banda, os cidadáns que se mobilizan son alborotadores e suscitan o caos social, transgreden a orde pública.
cando non son provocadores ou agresores. A pobre muller morta por policías de paisano en Vila García por tentar impedir que mallasen nun rapaz. Non malledes no rapaz. Foron as súas palabras xusto antes dos disparos que mataron. Mereceu de vostede a ofensa inconcebível de considerala por extensión agresora, pois que dixo que a culpa tiveran os agresores e os policías dispararan en defensa propia. Vostede que tanto se emociona nos seus discursos coas súas propias palabras, foi tan frío e insensível como a xeada coa frol das carqueixas nas mañás de inverno, ao enxuiciar a traxedia dunha muller paisana que morreu por ser tenra e compasiva cun rapaz que nen sequer era o seu fillo. Deixémolo porque me pode dar nota. Si falo en segundo lugar de exercermos a dignidade é porque só así seremos un pobo merecente de tal nome. Porque só nos respetarán se nos respetamos a nós mesmos. Vostede cultiva todo o contrario. Vostede cultiva nos cidadáns que o votan o sentimento de non seren nada por si mesmos e precisaren un pai. Un pai como as de antes da guerra, ademais. Un pai con autoridade sobre dos fillos. Sobre dos fillos, non frente aos poderes que asoballan ou esbullan aos seus fillos. Ou senón, cal foi e cal é a súa autoridade frente ao Ministerio de Facenda a hora de asinar o modelo de financiamento das comunidades autónomas do que agora se laia cando Jordi Pujol lle bota en riba o lerio do 15% de IRPF, que non sería problema se vostede houvese exixido outro modelo de financiamento que vostede asinou aínda en xuño do 92 e que o BNG rexeitou na comisión mixta de transferencias formulando por escrito os criterios que vostede non asumiu ou o seu conselleiro nin defendeu, mas que agora invoca como se fosen da súa colleita no discurso de Antonte. Tarde piaches, din por aí, paisanos, nestes casos. Cal foi e cal é a súa autoridade frente ao MOPU no leiro das autovías? Primeiro cando caeu na trampa de Cosculluela e mesmo agora frente a Borrell e Pérez Touriño. Cal foi a súa autoridade cando enguliu, sin remusgar, a ruinosa transferencia do Insalud con memorável Montero? Ou agora para exixir a renegociación? Porque tampouco disto houve unha súa palabra no seu discurso, pexe os anuncios preelectorais do señor Romai. Cal é a súa autoridade frente a Villarmir, que se vai rir de vostede, dos acordos da Xunta e dos obreiros de C, pechando as ferroaleacións e quedándose aquí con o negocio da electricidade do Xallas? Vostede ten moita autoridade coas probes xentes agresoras dos seus policías, mas ningunha autoridade frente aos poderes que se burlan de Galicia e dos galegos cada día. Nos en troques exercemos a dignidade e case 300.000 cidadáns están agora dispostos a exercelas con nós, cóbado con cóbado, porque saben que non somos soberbios nin autoritarios, mas que somos orgullosos e rexos como os carballos deste país, dos que tampouco vostede se preocupa nen sequer como elementos da paisaxe que tantos aloucos lle provoca cando fala dela, non cando fai inzar nela especies de sintetizadores, nen cando proxeta plantas de lixo industrial tóxico nas Somozas ou en Teixeira. É vostede moi colérico, mas por iso mesmo ignora que a capacidade de indignación é prerrogativa dos que somos de natural sosegado e dialogante, ou sexa, dos que nos respetamos a nós mesmos e exercemos a dignidade naturalmente na práctica existencial e política, dos que nunca seríamos capaces de pasarnos anos botándolle incenso ao enano do Pardo por escrito. Este pobo precisa ser il mesmo, non precisa de pais putativos para sentirse amparado e redimido sen ter que dar a cara. A isto é o que se lle dá o nome de alienación, o contrario mesmamente da consciencia de Deus e da liberdade. Finalmente falei tamén de conquistarmos o benestar. Benestar económico e social, benestar material e inmaterial, o que implica a dimensión cultural da sociedade, por suposto. Para nós, benestar económico sen benestar social carece de senso. Noutras palabras, non existe benestar económico se non se traduce en benestar social, porque o económico ten dimensión social per se. Pode existir riqueza material, pódese dar un elevado nivel de civilización técnica que non de cultura, sen benestar social. Mas riqueza e civilización, acumulación de bens económicos e tecnoloxía non equivalen a benestar económico. Só a correcta distribución social do produto permite falar de benestar económico na sociedade. E só a partir de aí se pode xenerar benestar social. Isto equivale a dizer que non importa tanto a magnitude do produto nacional bruto como a súa composición e a súa distribución. A carreira polo crecemento do produto da renda nacionais carece de sentido se non se define o que se vai producir, para que e máis para quen. A
A economía só ten sentido en función do ser humano. E resulta aberrante que sexa o ser humano quen esteña en función da economía. Aí xa a profunda irracionalidade que preside o funcionamento actual do sistema económico, Vicente. E máis a raíz da perda absoluta de orde na que se atopan hoxe como nun labirinto as políticas económicas do uso. Ou a absoluta falacia da teima da competitividade. Cando o señor Fragantonte marcaba o objetivo de que o sector industrial acadase a dimensión ou peso relativo equivalente ao 25% dentro da economía galega, coido que era o 25%,